4.635 persoas diagnosticadas, 435 dadas de alta e 149 falecidos. Estas son algunhas das cifras que nos deixa a pandemia do coronavirus en Galicia. Por iso, dende a Xunta aseguran que aínda quedan momentos duros. Vamos a seguir registrando muertes por el coronavirus en los próximos días. Vamos, por lo tanto, a seguir siendo cautelosos. Todavía no hay una confirmación, al menos en Galicia, de que las cosas hayan llegado al punto más álgido y todavía, lamentablemente, no podemos ser portadores de noticias definitivamente tranquilizadoras. Núñez Feijóo fixo un chamamento á cautela da cidadanía. O presidente autonómico asegura que as medidas de confinamento están a funcionar, pero aínda queda por afrontar o pico da presión asistencial. Na actualidade, 178 persoas están na UCI e 879 en hospitalización. Más presión en UCI, más presión en hospitalización, probablemente creciendo con menor intensidad, pero sigue siendo una presión importante. Y infelizmente estamos hoy lejos de ver todavía el pico de la hospitalización y de la unidad de cuidados intensivos en el Servicio Galego de Salud. En Galicia, a taxa de letalidade é das máis baixas de España, un 2,64% fronte ao 9,29% da media estatal. A pesar disto, Núñez Feijóo advertiu que non van minimizar a situación dramática que estamos a vivir. Tamén asegurou que insistirán na súa aposta por xeralizar os tests. Insisto, si hai algún proveedor de test que poña a disposición de Galicia Test, que saiba que os compramos sin límite, porque entendemos que os test teñen que seguir producíndose de forma xeneralizada ás persoas, a todas as persoas. Hoxe o Goberno da Xunta aprobou unha partida de 5,1 millóns de euros para a compra de novas probas, tamén de máis material sanitario, algo que asegurou fan dende inicios de marzo. Por tanto, si non hubiésemos comprado respiradores y el aparataje necesario para las UCIs, hoy estaríamos en una situación ya de colapso. O Consello da Xunta aprobou hoxe varias medidas sociais, entre elas a asunción do 100% das cotas das escolas infantís públicas concertadas e de iniciativa social, así como dos centros de día públicos de atención ao Alzheimer ou a discapacidade. Tamén se ampliou a axuda no fogar para financiarse en custo aos usuarios 500.000 de horas mensuais máis.